Non lembro moi ben como empecé a escribir, mas si lembro que a idade dos 12 anos, máis ou menos, escribín os primeiros poemas, e que despois os concursos escolares de poesía e de narrativa tiveron moito que ver, e que unha vez que saín do instituto, cando comecei na universidade, xa me xuntei cun grupo de xente que escribía habitualmente, comezamos a xuntarnos para lermos textos, para comezar a facer revistas dentro da universidade e fora, e despois xa nos anos 90 comecei a frecuentar o Facho e formei parte do grupo poético Edral, que durante todos os 90 demos gran cantidade de recitais e fixemos publicacións desde a Coruña para toda Galiza. Organizamos tamén festas poéticas e outro tipo de eventos culturais con moita xente, tanto galega como portuguesa, e aí foi realmente cando xa comecei a dedicar máis tempo e a ter a intuición de que xa non pararía nunca de escribir. E hoxe en día, escribo, como moita xente di, porque o preciso, porque na escritura e na poesía en particular atopo a maneira de contar e de expresar cousas que outras linguaxes ou outros medios de expresión non me abren tantas posibilidades como a poesía.